Sen palabras, non? Moitísimas gracias por estar esta noite aquí. Son Xulio Lorenzo, esta a miña banda XL, que se queda, o XL xa se queda corto. Eu penso que xa estamos en XXXL, porque, vamos, é un placer tocar con todos eles. Gracias de novo por estar aquí. Comezamos con Muñeira de Mos, que a queda saída tamén o noso disco, o primeiro tema, e vamos continuar con un tema moi especial, que, bueno, compuxen tamén porque tiña unha nena por aí que me decía: papá, ti compós unha Muñeira de Mos, compós unha alborada para Mos, ti sabes que tes unha filla, non? E digo, pois sí, teño unha filla. E entón este temiña que ven agora, no cal vai a colaborar xa un compañeiro, Francesco Di Cristófaro, despois o presentaremos un pouco máis, é un tema dedicado a Gabriela, que é miña filla bonequiña.